Bueno, en primer lugar, tengo que decir que aquí no se trata de utilizar el lume como herramienta política. De hecho, en un momento no sé el Partido Popular de ser responsable de los lumes. Sin embargo, si hay deficiencias en el servicio y así, por ejemplo, a mí me manifestan determinados trabajadores, a mí me obliga a exponerlo aquí porque yo creo que es el lugar donde tenemos que exponer este tipo de cosas para poder mejorar todos los servicios. Si los coches que se marcaron, por ejemplo, pues los propios trabajadores dicen que no son adecuados, a mí es obligación de decirlo a ustedes, por ejemplo. Evidentemente no se puede vincular a xudas o lume, de feito, eu sempre digo que o entorno, o lume non debe haber lucro, non podemos facer negocio en torno ao lume, de aí que non solicitemos que non intervenen empresas privadas ou que se vayan reduciendo paulatinamente porque consideramos que non pode haber beneficios económicos para ninguén en torno a unha desgracia como son os lumes forestais. Eu quero decirlle que, ademais deses dos lumes que vostede citou, que quizás son os máis espectaculares, os que me saliron nos medios, o incendio que houve en Manzaneda, onde ardeu un lic, onde ardeu unha labeira das que vai xa o viveiro, onde, por desgracia, a un dos agricultores máis innovadores que temos na provincia de Ourense, que está en Manzaneda, e arderon os pastos da súa explotación linteira, se lle causaron danos que vostede mesma lle dixo a este labrego na mata que iban a estar reparados, que tuvo que reparar ela. E a pesar de arderle os pastos, ahora ele ten un problema de que desde a Xunta de Galicia o amenazan con que se rexenera os pastos que o van a multar. Sabe que me dice a min este labrego e algo que a min me parece terrible? Pois, o que él me dixo a mí personalmente foi: eu da Xunta de Galicia non quero nada, só quero que me deixen traballar tranquilo. Isto non pode ser. O sea, que por encima, as persoas innovadoras no medio rural, en concellos verdadeiramente desfavorecidos, que os estemos machacando, que lle vayamos a dicir a Lícaro de Arbeu a metade dos pastos da súa explotación, daquelo do que vive, que o fixemos de maravilla, vostede foi ali e non se atreveu a dicirle a cara que todo funciona de maravilla, todo ten defectos, todos cometemos errores, señora conselleira. O que temos que facer é que cando cometemos un error, cando as cousas non nos salen adecuadamente, recoñecelo. E non poñate trabas a toda esta xente que no mundo rural está tratando de sacar o país adiante, trata de sacar os seus proxectos e, polo menos, desde a administración pública, tratar de non fastidiarnos. Esta mesma persoa tamén me comentou aquel día que vostedes, desde a Xunta de Galicia, non sei se vostedes personalmente, o secretario xeral de Medio Rural, que lle prometeron que iban a volver por ali a falar de como podían paliar os danos que lle causara este incendio forestal, e me está esperando por vostedes. O único que quero pedirles eu aquí, que neste ámbito sexan humildes, que analicen cuáles son todas as problemáticas que existen en torno o que é este gran problema nacional, que son os incendios forestais, que personas que traballan duramente para poder vivir dignamente en lugares que no fondo son parte do noso patrimonio cultural en Galicia, como pode ser estas personas que están recuperando de forma tradicional tamén os ocampos do Vivei, que son espectaculares en calquera país do mundo, eso estaría protegido, supersubvencionado, por manter simplemente a paisaxe, pois que estas personas se les apoye, que se este o seu lado, que non se sintan só. E respecto a todo o anterior que dixen, eu considero que existen moitos defectos, que evidentemente vostede non é directamente responsable de do que poida pasar, influye en moitas cousas. Eso sí, facer unha política forestal seria que ten que ser a longo plazo, non o capricho deste goberno, do anterior ou dos anteriores, porque sabemos que o mundo forestal non é algo que se vaya a arreglar en 4 ou 5 anos, nin en 10. É unha política a longo plazo, pois desde aquí a Xunta de Galicia teria que intentar facer un diálogo co conxunto das forzas políticas e, sobre todo, co conxunto da cidadanía implicada neste tipo de actividades para que este problema que arrastramos desde hai 40 anos e o que ninguén por agora fomos capaces de topar de solución, pois que poidamos empezar a ver a luz ao final do túnel. O que quero das miñas propostas é que as estudien con cariño se pode ser para mellorar
o sector que, en ese sentido, nos iremos trabajando no para hacer política sobre o lume, sino para tratar de mellorar o servicio. Mais nada, muchas gracias.